A intrusión laboral podemos definila como acción a introducirse nun posto de traballo sen cumprir os requisitos para poder exercela. É considerada un delito e unha acción máis perigosa do que parece. Cando xa unha noticia deste estilo, na prensa ou noutros medios non se dá tanta importancia. Non obstante, son frecuentes os casos sobre intrusión, como por exemplo relacionados cos servizos sanitarios, médicos, enfermeiros, impostores que sen coñecemento ningún tratan a persoas enfermas, poñendo en risco as súas vidas. As profesións máis afectadas polo intrusismo en España son aquelas relacionadas cos servizos sanitarios, como odontoloxía e fisioterapeutas. Ademais, a intrusión pode afectar a reputación do sector e a confianza dos clientes, xa que ao contratar a unha persoa sen a debida acreditación pode recibir un trato deficiente ou incluso perigoso. A seguridade do usuario está en xogo, especialmente en profesións sanitarias ou técnicas onde un erro pode ter consecuencias moi graves. Por iso propoño que en traballos, sobre todo naqueles nas que vidas de persoas están en risco, a existencia e cumprimento de métodos de verificación para evitar este tipo de fraudes laborais. En relación a clientes e empresas, deberíase comprobar a súa formación e inscripción no colexio profesional, solicitar documentos que acrediten as súas competencias e preguntar por experiencia e referencias. E por último, en relación a administracións públicas, reimplantar controis máis rigorosos e realizar inspeccións periódicas en sectores onde a intrusión laboral é máis frecuente.